Nos momentos en que había feiras tradicionais, feiras populares. Entón, a min hoxe agora tócame falarvos das cousas que había nas feiras. Outro xogo que non é un xogo realmente, que era unha arte adivinatoria, que é o do paxariño sabio. Tiñen un paxariño metido na xaula e cando a persoa quería adiviñar o seu futuro, pois sacaban o paxariño, traía escrito o futuro da persoa. Eu quero dicirvos que de pequeno comprei un día un papeliño do paxariño sabio. Cando chegou ao pueblo iba acompañado da súa criada, Mercedes. Os de Lalín, se hai algún, saben que estou falando de certo agora. Vamos a intentar cantar en inglés este retrouso que di así. Lararai rararai rararai rarara, lararai rararai rararai rarara, lararai rararai rararai rarara, lararai rararai rararai rarara. Bueno, hai algúns que sigo inglés bastante ben. Ti mesmo tes acento de Oxford. Pois as cantigas que facían o señor cura dicían: e hai o cura do Vilar que dá berrando na horta. E hai o cura do Vilar que dá berrando na horta. Lararai, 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 lararai. Curra por non lle dar a cebada. E agora vai os enterros da cabalo da criada. Ai, lararai, lararai, lararai. Que? Rai, lararai, lararai, lararai. O que? ¡Ah, señor cura! ¡Sepárese inmediatamente! Lararai, lararai. Rai, lararai, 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 lararai. Lararai, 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 lararai. Mira, mellor que podemos fazer que o señor cura é deixalo. Ben, damos un aplauso ao cura. Xente con diñeiro. É algo que aquí tamén pasou e que ten o seu carallo. É o de haber xente con cartos que nunca tivo traballo. Haiche cousas que non cambian. Sonche o pan de cada día. O de subiren os prezos e haber choques na autovía. Estreamos un goberno chegado da oposición. Non está a cousa moi clara. Sei que xa houbo moción. E tivoche moita emoción a cousa. Ata o último momento non sabíamos se ían aprobar os orzamentos. Tan as contas aprobadas e a ver se as deixaron cheas, que para topar fochancas compren cartos a moreas. Hai que gastar en servizos e en atender as parroquias e meter máis en cultura e que non nos a deixen coxa. E chega o verán e de novo turistas a troche e moche. Xa verás como aínda algún lle leva a marea o coche. Pero non está todo amañado para atender aos señores que sei que botaron un peido aló na praia da Torre. A auga estáche ben quente porque os turistas non marchan. Ai, hai algún que a dormir no palleiro ou nunha lancha. E últimamente no mar de todo hai que non interesa. Aparecen os peletes e marcharon as ameixas. Onde andará ese marisco? Xa non cho hai como antes. Aínda iría de turismo para a banda de Alacante. E se vos con todo isto non vedes a ría fermosa, tade tranquilos que agora póñenvos unha celulosa. Houbo quen foi a xuízo, iso estáche xa moi negro, para conseguir dos sergas que o atendan en galego. E ao longo de todo o ano haiche contos a moreas, pero temos que ir parando, que xa nos colle a marea. Algunhas cousas que pasaron e outras máis que van pasar. E para o ano que ven
viremosvolas contar. Ou sexa, que aquí acabamos. O gallago está Saleria. Sigan vostedes atentos, que segue o Titiriberia. Había outros personaxes que traían, e cada vez hai menos, animais amestrados. Buah, cantos voluntarios hai. Este vai ser para ti. Para, hombre, para. Aí o ten. E este vai ser para mí. Ben, pero temos tamén os nosos patrocinadores. Ben, ahora vas a sentar así como a min. Mira. Hai unha diferencia entre ti e eu. Esto así. Ben, dicía que había xente que iba polo mundo ensinando animais amestrados, en concreto cans, non? Os cans bailan, cando están ben ensinados bailan. E estes fan así. Ese tamén baila, mira, deixa-me a min. Mira, sí que baila, sí, mira. A ver, proba outra vez. É fácil, mira. Un dedo só. E agora é para cantar. Vamos, estás preparada? Porque di... E eu teño un canciño bonito a bofé que baila muñeira na punta do pé, dá un chimpo para atrás e toca as punchas do chascarrascas. Como te chamas? Paloma. Paloma co tempo vai conseguir que baile o can igual que o meu. Queres que cambiamos de can? O que si necesita Paloma, e necesito eu tamén, é que nos apoiedes co canto vos tamén. Eu teño un canciño bonito a bofé que baila a muñeira na punta do pé. Na punta do pé dá un chimpo para atrás e toca as cunchas do chascarraschás. Vale? Vamos. E eu teño un canciño bonito a bofé que baila a muñeira na punta do pé. Na punta do pé dá un chimpo para atrás e toca as punchas do chascarrascas. E eu teño un canciño, miña nai ten tres, e o máis pequeniño vai pro Santo Andrés, vai pro Santo Andrés, vai pro Santo Andrés. E eu teño un canciño, miña nai ten tres. E eu teño un canciño bonito a bofé que baila a muñeira na punta do pé, na punta do pé, na palma da mão. Eu teño un canciño que baila o serán. E eu teño un canciño bonito a bofé que baila a muñeira na punta do pé, na punta do pé, dá un chimpo para atrás e toca as cunchas do chascarrascas. A ver, un aplauso para Paloma, non? Se algún neno, algunha nena quere probar estes títeres, pois estou disposto a deixarlo. Claro, non tedes que vir aquí, porque aí non se pode. Tedes que vir aquí, aí non se pode. A ver, veña, proba. Vistedes como nos sentamos nós? Colle, de un en un, por favor. Bueno, por lo que vexo hai moito interés entre os rapaces con este tipo de títeres. Teño que decirlle aos pais, ás nais, que son moi sinxelos de facer.